Punto quinto, moción do BNG contra a privatización do servizo de limpeza. Portavoz nacionalista, ten a palabra. Señora alcaldesa, non sei se si ten pensado como hai dúas cousas, puntos co mesmo motivo, non acumular os debates ou como digo por estenderme ou non ou todo o contrario, pregunto. Co independencia de que se voten por separado, o que proceda, sí. digo por porque... solicitase unha comparecencia por parte de Empezamos de novo. Eh, comparecencia que, bueno, independentemente de que ten que solicitar a dos grupos políticos, entendemos desde o goberno que, que si a debemos de traer a pleno. É eh, en unha, unha prerrogativa de ustedes se si queren debatirla todo en conxunto non hai problema. Ben. Ben, entón, o que vamos a facer, dado que son dúas mocións, se si o estiman oportuno, pois pues, en vez de cinco minutos, teñen sete minutos. Se lles parece ben. Parece xa así, aceitado Bueno, por tengo por organizarnos, simplemente sí. ben, Digo, porque esta, obviamente, esta sí que na vamos retirar sí, sí. Eh, Ben, o pasado día 7, a principios de mes Convocou o goberno municipal o proceso de licitación Para a contratación dunha empresa privada Para o servizo de limpeza do Colexio Público Valles-Villamarín En todos os edificios, do Conservatorio Municipal E máis da Escola Infantil Municipal Por un total de 18 meses e eh, 200... 14.000 euros máis IVE, unos 259.000 euros prácticamente. Hai algo, algo máis, ou aproximadamente dous anos e medio, alao por xullo de 2015, este pleno por unanimidade be, acordou que non se privatizara este servizo. Unha unanimidade que, por se acaso hai que o aclarar, pois contou, para poder ser unanimidade, claro, dispensando a brincadeira, co voto favorável do, do PSOE. O Pleno tamén acordou posteriormente, co voto favorável do PSOE, tamén criar listas de sustitución, listaxes de sustitución para o servizo de limpeza concretamente, para, pois, pues, de algún xeito, atallar determinadas carencias e falta de persoal que se arrastraba. E do mesmo xeito, o Pleno tamén aprobou, tamén co voto favorável do PSOE, eh, declarar prioritario o servizo de limpeza en toda a sustensión para poder eh, realizar contratacións de persoal público de forma que se puderan cumplir os anteriores acordos aos que veño de me referir. De feito, o PSOE incluso fixo campaña e comprometía e prometía defender eh, os postos públicos de emprego vinculados aos servizos públicos, como é o caso. Non? Ben, pois, dous anos e medio despois, o PSOE, porque quere, e me estenderei, decide privatizar este servizo sin darnos ningún tipo de información antes da apertura do proceso de licitación. E digo isto polo seguinte, convocarnos vai para catro veces nos últimos tempos, por exemplo, a comisión que deseña o programa de festeixos do 800 aniversario da seguridade, que ao parecer xa decidiron os exalcaldes, polo que nos vamos enterando pola prensa, mas nunca tivo tempo en comisión, reunión, informal, conversa de calquera tipo índole, de nos informar aos grupos da corporación da súa intención de privatizar o servizo de limpeza nestes edificios. Nestes edificios porque de outros municipais xa está privatizado desde tempo e pola porta de atrás. Total, digo que votaron e defenderon unha cousa e fixeron exactamente o fan están a facer a contraria. O PSOE fixou campaña atacando o PP, criticando as leis do PP que obrigaban a privatizar servizos, seica, e que o PP privatizaba para ir en contra criticaban o PP, perdón, por ir en contra dos servizos públicos e agora fan exactamente a mesma política que lle critican ao PP. Agora, con este servizo, antes con outros, non é baladío um matiz. E non é que non puideran, que puideran contratar ou non, están tomados todos os acordos para poder contratar eh, persoal público non é que diga a lei que diga a lei A ou que diga a lei B, non é un problema de legalidade, é un problema de vontade. É que non queren contratar persoal público para o servizo de limpeza, eh, neste caso, insisto, dos, do colexo, do conservatorio e máis da escola infantil. O problema non é de leis, o problema é de modelo. Ao tempo que realizan esta privatización deste servizo eh, prioritario que así o declarou o pleno básico, esencial e de uso cotiano para unha maioría cualificada de veciños e veciñas desta cidade, vostedes convocan tamén unha praza, un proceso para cubrir de forma temporal unha praza de patrón de lancha municipal. Por xestión directa, vale a non ter fondos, vale a non existir a praza e vale a non haber consignación de cartos para cubrila nos orzamentos municipais teñen posibilidade de contratar, pero depende para que poden contratar ou non, depende do que lles leve idea. Está visto que para servizos públicos e prioritarios, que a digo, de uso cotián, pois non lles leva idea, e para cousas prescindíveis, como esta a praza de patrón de embarcación municipal, sí, supoño que será, porque contan con sacarlle rédito electoral aos paseos da lancha. Pero en todo caso, e ca suposición que poida facer cada unha de nós, en todo caso, insisto, esas son as súas prioridades. Limpeza, servizo básico, esencial, de uso cotián, non, lancha, paseos, sí. E, ademais, cun agravante que é eh, que é moito máis barata a xestión directa que o prezo no que sacan a contratación do servizo, polo que amosan os datos das contas xerais, da última aprobada, sen ir máis longe, e dos orzamentos como o ainda vixente do ano pasado. E dito isto, polo tanto, obviamente non entendemos cal exactamente a vantaxe de privatizar este servicio con todo o que se leva dito e ademais sabendo que registraramos unha moción sobre este asunto e insisto sin dar conta en ningún momento de todo isto aos grupos da corporación cando nos ronen para outras cousas bastante menos fulcrais para o debido do Concello eh, convocaron para hoxe mesmo a mesa de contratación insisto sabendo que este debate a dar hoxe mm, nos termos cando menos da dos acordos da moción que o Venega presentou e, pois eso, máis unha vez, a burocracia para algúnas cousas é eterna, para as cousas que lles leva a idea, a burocracia como a centella de rápida. Non? non é de leis o problema, é de modelo, é de prioridades. Por lo tanto, nos, eh, naquela altura, registramos esta moción con estes acordos que leo e remato instar ao goberno local, a paralizar a licitación deste contrato e a recuperar a xestión directa do Servizo de Limpeza dos Edificios Municipais que privatizou a comezos desta legislatura, instar o Goberno Municipal a manter os postos de traballo do personal laboral de limpeza que está efectuando este traballo nos centros educativos e para todo o anterior facultar a Alcaldía ou concellera en que en delegue adotar as medidas precisas para cumprir estes acordos que non son outros en definitiva, como dicía o principio da exposición, que os acordos que vostedes, señores e señoras do PSOE, apoiaron co seu voto sobre manter este servizo en xestión pública directa, declarar o prioritario para cubrir as contratacións e ter listas de, listaxes de persoal de sustitución para poder afrontar con garantías de calidade e de solvencia o servizo. Acordos os que agora fan tabula rasa e emendo a totalidade. E polo momento máis nada. Porto Vado e Tados en Porto, Ah, sí, perdón. Ah, non, non. No. Sí, sí. Non, non, non. Como sea, eh. Tengo usted razón. Nos no, no, no dá Vale. Eh, ben, moitas grazas, señor alcalde. Como acaba de decir o que me, que me precedeu en a palabra, pois o Pleno da Corporación adotou por unanimidade dous acordos moi importantes sobre esta cuestión. En xullo de 2015, o Pleno instaba ao Goberno Municipal a manter o servizo de limpeza dos edificios públicos e do Colexio Público e a xestión directa por parte do Concello de Betanzos como servizo público impedindo que se externalizase ou privatizase este servizo. E instaba o Goberno Municipal, de xeito inmediato, sen máis dilacións, a cubrir as baixas e xubilacións do Servizo de Limpeza mediante a contratación de persoal temporal con plenas garantías de igualdade, mérito e capacidade. En maio de 2016, tamén por unanimidade, o Pleno instaba ao alcalde a cubrir por necesidades urgentes e inaprazables que non podían ser atendidas mediante procesos de reestructuración dos efectivos existentes, os postos vacantes no cadro de persoal do Concello de Betanzos, mediante a contratación de persoal laboral temporal ou mediante o nomeamento de persoal funcionario interino, entre outros no ámbito do persoal de limpeza dos centros educativos e outros equipamentos públicos, servizos que se declaraban esenciais para os efectos da Lei de Orzamentos do Estado. Sorprendentemente, o pasado 7 de marzo aparece publicado no Boletín Oficial da Provincia, sen previo aviso, a licitación do Servizo Público de Limpeza de Centros Públicos de Ensino do Concello de Betanzos por un importe estimado de 250.000 euros, e, e, IBE incluído. Ben, como esta, esta licitación vulnera flagrantemente os acordos plenarios adoptados por unanimidade, Solicitamos a comparecencia do alcalde ou concelleiro responsable desta licitación para formular a formular as seguintes preguntas que esperamos sexan contestadas. Primeira. No prego de condicións técnicas do servizo de limpeza, xustificase a externalización do seguinte modo: a carencia, di literalmente, a carencia de persoal propio deste concello con experiencia na prestación de traballos de limpeza e que conten con categoría profesional de limpadora, fai imprescindible acudir á experiencia de entidades allías a esta administración que poidan prestar o servizo correspondente nas debidas condicións. Esta afirmación, evidentemente, contrasta con que o servizo de limpeza veuse prestando ata hoxe con empregados municipais e eh, no cadro de persoal incluído nos orzamentos aprobados a... do ano pasado, prorrogados este ano, constan nove prazas de limpadoras. Entón, sendo isto así, cantas prazas están vacantes na actualidade? Cantas traballadoras están de baixa ou de permiso na actualidade? Por que non se cubren as baixas? Por que non se cubren as prazas vacantes? Segunda, o Servizo Público de Limpeza dos Centros de Ensino licítase por un importe estimado de 259.000 euros, IBE incluído. Pero, cal é o custe real do Servizo de Limpeza dos Centros Escolares que se ven prestando na actualidade con personal laboral municipal? Cal é o custe do persoal laboral incluídos os custes de seguridade social? Cal é o custe do suministro de material e maquinaria de limpeza? Terceiro, a partir da externalización privatización do servizo de limpeza dos centros escolares, que traballos se llevan a asignar as limpadoras existentes no cadro, no cadro de persoal do Concello? Cuarto, Por que non se informou en ningún momento ao comité da empresa. Quinto, tendo en conta que a externalización privatización do servizo é contrario aos acordos adoptados polo pleno municipal, por que razón non se informou ao pleno previamente a licitación? Por que razón o goberno municipal non presentou ante o pleno unha proposta para o seu debate e de aprobación? E sexto e último. Nos orzamentos vixentes non existe unha partida orzamentaria específica por importe de 259.000 euros para a contratación do Servizo Público de Limpeza. Aprobouse unha modificación orzamentaria, unha transferencia de crédito. Foi informada favorablemente pola interventora municipal ou consta algún reparo por parte da intervención? De que partidas orzamentarias se detraeron e que cantidades para poder licitar o contrato de servizo de limpeza? Máis nada. Portavoz popular. Porto, porto portavoz de tantos en común. Grazas, señor alcalde. Eh, bueno, eh, se nos dan, non vou bon estenderme moito, porque evidentemente xa os propoñentes, os herdous, entraron xa moi polo miúdo na problemática, pero eu sí si que querría salientar o feito de, de o, hai o incumplimento de acordos que se toman e se votan favorablemente, e é o feito de que, eh, no caso de que fora verdade o que expoñen eh, para a contratación eh, que non nos souberan e aprobaran a ollos pechos unha moción tan importante como esa, pois non teria lógica, que sabendo a aprobaran simplemente porque de cara a galería queda ben o feito de decir pois sí, eu aposto polos servicios públicos, pero despois incumplindo, e despois a terceira que é a posibilidade evidentemente de que o modelo que vostedes valoran para a xestión dos servicios municipais sexa o a privatización. E a privatización entendemos que que é o que se está, está predominando na, na, nos servicios que dá este Concello, e entendemos que é por comodidade incluso. Xa non, ente, non entro en temas ideolóxicos, é o feito da comodidade. E, e é que hai unha nula xestión dos recursos humanos do Concello, se ten eh, visto ao longo de todo, bueno, polo menos desde que nos entramos na corporación, se ten visto claramente polos problemas que está habendo para todo a nivel municipal cando é a hora de tratar cos traballadores ou co propio comité de empresa. Eh, cando un non é capaz de dominar o feito de xestionar os recursos humanos, o máis práctico e cómodo é cedelos a un terceiro porque simplemente tens que decirlle que ten que facer pois vostede entre aquí é, é limpe non ten que xestionar o feito de tratar cos propios traballadores. E creemos que ese, ao mellor, é o gran problema. E, e unha, unha concellalía, cando se traballa nela, eh, ten eso, que a veces hai que traballala. E traballar os recursos humanos é complicado, nadie o nega, pero ten o tempo de concelleiro para dedicarlle a eso que, por exemplo, eu non teño. E creemos dende Betanzos en Común que o que debería era aplicarse nese tema e non contratar por fora o que pode ter a nivel eh, municipal maiormente porque está dicindo cando se vota eh, anteriormente este tema que está de acordo con que ten que ser público e que así vai o antelo e agora incumple nada máis por favor. Todos populares Ben, eh, para non repetir evidentemente o argumentario que vamos casi, por lo menos, o que respecto aos grupos que conformamos a oposición, vai na mesma línea, evidentemente, pois, existe un acorde eh, plenario incumplido, como ven, se refleta na exposición de motivos tanto da moción que presentou o como da solicitud de comparecencia que solicita Betanzos Novos, evidentemente, pois, nos entendemos que en aquel momento, pois, o Partido Socialista ou o Goberno Municipal eh, vota, pois, un pouco de cara a galería, porque, evidentemente, ora estamos vendo que eh, a que a votación unánime de apoio a xestión directa e este tipo de servicio, pois, pues, evidentemente, non leva non eleva, non, eleva, non eleva a cabo. Eh, nos, evidentemente, pois, pues, non sabemos se, se vai a comparecencia, na, das preguntas que se fixeron na comparecencia por parte de Betanzos Novo, se, se vai facer resposta de alguna por parte do Goberno Municipal agora, tamén teríamos que esperar a ver cales son as, as, as contestacións das preguntas que, que se fan, Eh, co respecto a, a os acordos que nos plantea eh o BNG, estamos totalmente de acordo. Pode haber unha duda que es, que é mellor eh, no acordo no que pon de paralizar, non? Eh, a licitación deste proceso, pois evidentemente eu creo que tamén sería con 20, que os servizos jurídicos pois nos deixaran se pode haber, pode ter algunha repercusión ou como pode afectar pois unha paralización desta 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 licitación. Repito, estamos de acordo e indemnto co que espon tanto na exposición de motivos como nos acordos, pero temos esa duda de eh, se pode afectar de alguna maneira ao concello de Administración Local esa paralización da licitación que está ahora mismo vixente. De momento nada máis, eh, moitas gracias. Portavoz socialista. Ben, eh, o que comentaba o portavoz o voceiro popular, se si contestar as preguntas eh, da petición de comparecencia, vou facer unha un intervención xa de forma xeral, sobre todo centrándome na moción do Bloque Nacionalista Galego e pido yo alcalde que nesta primeira intervención me dé o tempo necesario para finalizar as creo que son cinco pregunta, seis preguntas que nos fai eh, Betanzos Novo e que tratarei tamén de de contestalas se non quedan o suficientemente aclaradas na primeira, bueno, na na primeira parte da intervención. Ben, eh o o Concello de Betanzos contra entre outros cos seguintes edificios o Centro de Formación Ocupacional, a Casa Consistorial na que estamos, o edificio Liceo, no que se incluye as oficinas administrativas, a aula de cultura e sala de exposicións, o Cine Alfonsetti, a biblioteca, o museo, a OMIS, a aula cemita, a aula de informática municipal, o Centro Social da Terceira Edade, a Policía Local, o Conservatorio, a Gardería, os Servicios Sociais Municipais, o edificio do Matadoiro, o Ceibales Villamarín, co seu pavillón, co seu antigo edificio de infantil que está a funcionar, e o novo horario. Para limpar todos estes edificios, o Concello conta no seu cadro de persoal con cinco limpadoras e cunha traballadora do antigo Grumir. Destas cinco traballadoras, unha está no aulario en no horario de mañán, hai que atender as incidencias en horario lectivo, estamos falando de nenos eh, na primeira idade da, da súa vida, que teñen que ter eh, unhas atencións eh, eh, os baños, o comedor, etc., etc., nese horario de mañán. Outra está no edificio cultural San Domingos, e outras tres no, no colexo. Temos que ter en conta que partíamos do ano 2011, no que se contaban con, con catro traballadoras máis, perdón, que se xubilaron, a decir, con nove efectivos, e tamén tiñamos un edificio menos, o aulario. Polo tanto, na actualidade hai menos personal, máis edificios e a imposibilidade legal de contratar. Dende a comunidade educativa, a dirección do centro, a AMPA, o profesorado, o consello escolar, están a chegar con frecuencia demandas e de queixas do servicio, debido aos efectivos co que se conta. Quero aclarar isto non por mala praxis das empregadas, sino polos casos número de, de empregadas. Demandas que tamén chegan das propias traballadoras ou do propio encargado do, do servicio e das que o goberno municipal é totalmente consciente. Ademais desta situación nos colexios, nos centros educativos, vese arrastrada no resto de edificios do concello. É imposible que con estas seis persoas se poida manter mínimamente a limpeza de todos estes edificios. Chegados a este punto e para resolver a situación e en base a aquel acordo plenario que citan do 28 do 7 do 2015, no que este voceiro recollo acta indica que hai que ser conscientes da normativa en materia de contratación de personal, indica que en conversas cos voceiros xa se indicou cales serán as intencións do goberno, é dicir, sempre que se poida cubrir os postos eh, con empregados públicos e que actuará a vista dos informes. E na segunda intervención este voceiro insistía en que se falou cos representantes do personal e se dixo que se cubrirían as vacantes cando os informes fosen favorables. Ben, como decía, chegados a este punto, e para resolver a situación que estamos a ter, se encarga, o goberno encarga no mes de decembro do ano 2017 un informe para poder contratar a seis persoas para a limpeza dos centros de ensino e así completar o cadro de persoal que está tan mermado. Así pois, a Secretaría Municipal emitiu un informe o pasado día 1 de decembro de 2017 no que tendo en conta a regulación estatal sobre a contratación de persoal laboral temporal, a regulación autonómica sobre a contratación de persoal laboral temporal e as restriccións legais á contratación de persoal para os servicios que non son necesidades urxentes e inaprazables, no que se desprenden os seguintes aspectos. E vou a ler as conclusións do informe da Secretaría. De acordo co sinalado nas consideracións xurídicas anteriores, a normativa estatal vixente impón numerosas restriccións a convocatoria de novas prazas e a contratación de persoal temporal polas administracións públicas, polo que gran parte dos servicios municipais vense directamente ou indirectamente afectados por algunha ou varias destas normas restrictivas co gasto público en materia de persoal. As sucesivas leis anuais dos orzamentos xerais do Estado impoñen unha prohibición xeral ás administracións públicas de contratación de persoal estrutural ou temporal a gas en casos excepcionais para cubrir necesidades urgentes e inaplazables. A Lei Orgánica do 2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira e a Lei 27 de 2013 27 de Decembro de Racionalización e Sostenibilidade da Administración Local incorporan os principios de estabilidade orzamentaria, sostenibilidade financeira e eficiencia na xestión dos recursos públicos, polo que se impide con carácter xeral asumir calquera competencia ou servicio que corresponda a outra administración, que supoñan unha duplicidade na súa prestación ou que poñan en risco a sostenibilidade financiera local, ainda sendo competencias propias das entidades locais. Sigue o informe, que senón non me vai dar tempo, e eh, a final de, en consecuencia, a vista do anterior, non sería posible a contratación de persoal para a limpieza de edificios de ensino por non darse ningún dos distintos requisitos legalmente exigibles. En calquera caso, o incumplimento da, reg da, regulación anterior pode supoñer distintos prexuicios para o interese público local e responsabilidades persoais, entre outros, os seguintes. A. A, a posible conversión indefinida in por sentencia judicial das relacións laborais temporais para servizos permanentes realizadas en fraude de lei, coas correspondentes indenizacións económicas aos traballadores afectados que pode conlevar tal declaración judicial. A posible comisión de infraccións graves na orde social cos correspondentes sancións do acordo co Real Decreto Legislativo 5-2000, de 4 de agosto, polo que se aproba o texto refundido da lei sobre infraccións e sancións na orde social. As posibles responsabilidades persoais que poden exigirse aos funcionarios ou autoridades que, coa súa actuación irregular, dean lugar a conversión dunha relación laboral de carácter temporal en indefinida. Nos termos do artigo 27 da Lei do 2015, de 29 de abril, do Empregado Público, de Galicia. Falaba o bloque nacionalista de lei e de compromiso, compromiso político é o de Cataluña e a lei impide que declaren o Estado independiente. Ben, entrando na, xa, propiamente na moción do bloque nacionalista, a primeira cuestión que die en ano e medio esta empresa vais elevar máis de tres veces o que cobra o personal municipal polo mesmo traballo, non sei o que quere insinuar aquí o, o socialista, eh, perdón, nacionalista, e cita que o custo do persoal segundo o orzamento de 54.824,21 euros, continúan dicindo que 4 persoas durante un ano custan 82.236,31 36,31 euros e que poderíamos contratar tres veces o persoal que hai, pero que non queremos. Repito, non sei que insinúan en que poderíamos contratar tres veces que malgastamos os cartos de todos nós. O motivo para non contratar personal é o que cita a secretaría neste informe, non son os datos económicos. As contas que votan son pura demagoxia e estálanse como ven sendo habitual no filibusterismo político do BNG para tratar de desgastar a este goberno. Os datos que citan non incluyen a seguridade social. Cada traballadora ten un custo anual de 18.500 euros. Por lo tanto, 4 traballadoras supoñen 74.000 euros anuais, non 54.000. E 110.000 euros 111.000 euros por 18 meses, non 82.236 como aseguran. Nos pregos, para cumprir coas horas de traballo que se piden, fan falta seis persoas. Polo tanto, o custo anual sería de 111.000, e de 166.500 euros si os contrates para os 18 meses de, de contrato. Os cabería que engadir como mínimo 13.875 euros para cubrir as vacacións. A todo isto, e segundo os pregos, hai que engadir os produtos de limpeza, a maquinaria e útiles necesarios, uniformidades, EPIs, ademais do correspondente IBE e o beneficio industrial. É dicir, estos pregos en persoal serían 180.375.000 euros, hasta 214.000 que é o total, polo tanto, 33.645 euros serían para os dazoito meses adquirir os uniformes, os útiles, a maquinaria, os produtos e as coberturas de baixas de ser o caso. Citan na moción o BNG, o programa electoral do Partido Socialista, e volven a mentir, que -me que trouxera aquí o programa electoral con que nos presentamos a estas eleccións, a ver que di sobre esta cuestión. Din Pleno aprobou listas de contratación para coberturas de baixas e acumulación de tarefas, e é certo, pero tamén saben que estas listas non valen para contratar novo personal, que está prohibido por lei. Falan de que a situación do persoal queda no aire, usando novamente a demagoxia que ven sendo habitual. Non é certo, este personal continuará co seu horario, coas súas tarefas na limpeza de edificios, co seu salario e co seus dereitos e co seus deberes. Insisto, o Goberno Municipal está para xestionar, para garantir os mellores servicios á veciñanza e dentro da lei, así o estamos a facer. O goberno local non pode ir por outra vía, como o único camiño é a externalización, tal e como informa a secretaría que non se pode contratar persoal. Esta opción que se deu é darse por un período moi curto, é dicir, por 18 meses, para que, no caso de que cambie a legislación, se poida volver a contratar persoal de forma directa. Pero este camiño non é único para nós, non é único para o Concilio de Betanzos. No pleno pasado, o BNG poñía exemplos de Pontevedra sobre a ordenación municipal do territorio, E eu, como sempre, vou a ir a outros concellos. Xa sei que o vocero do BNG, cando ele os utiliza, gusta, e cando eu os utilizo, non gusta. Pero, por exemplo, Carballo, no perfil do contratante deste concello, podemos ver as seguintes licitacións. Porque igual que en Betanzos, teñen que cumprir ca normativa. Entón, por que no concello de Carballo externalizan os servicios de axudado do fogar? Porque por que eh, no Concello de Carballo licitaron a limpeza desbroce e mantenimento de cunetas, por que fan un contrato administrativo de limpeza de praias no Concello de Carballo, por que fan un contrato administrativo de servicios de limpieza viaria e servicios conexos do Concello de Carballo, reservado ao Centro especiais de emprego, por que licitan un contrato de servicios de limpeza e mantenimento do cementerio municipal, por que se quita a licitación de limpeza de bienes inmuebles municipais do Concello de Carballo con unha reserva de un lote para centros especiais de emprego e empresas de inserción sociolaboral. E vamos a falar de Pontevedra tamén. Promesas que se topan con a lei. La necesidad de abordar a cuestión de forma realista lleva a regidores como o de Pontevedra a criticar a ligereza con a que se hicieron esas promesas electorales. O el alcalde nacionalista subraya que o seu goberno é partidario da gestión pública, pero Miguel Ancho Fernández Lórez puntualiza Facer promesas irreais leva a contradición e a frustración. Sabemos que na maioría dos casos, coñecendo as limitacións legais, administrativas, contractuais, económicas e laborais existentes, é temerario. É sorprendente que xente que vende a administración e do ámbito do dereito que se comprometa a facer cousas irreais, os tenga a facer. El debate chegou a Pontevedra de la mano de la marea local, que pidió o rescate de varios servicios municipales. Sobre o voceiro de Betanzos Novo, Quero entender que o seu grupo forma parte das, das mareas e recentemente un dos seus referentes, que é o alcalde da Coruña, estando acompañado da señora Colau, outra referente das, das mareas, alcalde de Barcelona, manifestaba sobre o novo destino do superávit anunciado polo ministro Montoro, que era unha medida a medias, posto que non desbloqueaba os concellos para contratar novo persoal e para dais máis servicios. A lei que nos impide contratar en Betanzos é a mesma que cumpre en Coruña e vemos como os anuncios de remunicipaliza... remunicipalización nos programas electorais das mareas non se cumpren. E se si votamos un ollado ao perfil do contratante do Concello da Coruña, podemos ver as seguintes licitacións. O servicio da hora, o servicio de da recollida das basuras, a contratación do servicio de limpieza das dependencias municipais citas na Rúa Tui, a limpieza das oficinas e dependencias municipais da área de servicios sociais e infraestructuras, o servicio de limpieza do Centro Cívico Municipal do Rosales, a Concellería de Justicia Social, o servicio de mantenimento de zonas verdes espacios cidades e xardín dos colexios da Coruña, o servicio de limpeza e mantemento en aseos públicos, o servicio de limpeza do baixo e eh, terceiro piso da Casa Museo Picasso, o servicio de limpeza dos centros cívicos municipais, o gestión do servicio público da axuda a domicilio do Concello da Coruña. No anterior pleno pues, se pedía que se remuniza se estudiase a a do servicio de no fogar en Betanzos e resulta que na Coruña o externalizan. Eh, seguimos eh, máis notas de prensa. O programa de la Marea Atlántica tamén era consciente e insistente en la autogestión de los servicios. Sin éxito tamén indagaron en la concesión del salvamento e o socorrismo de las playas, en la hora e las bibliotecas. Este último caso foi o máis sonado, porque a operación de rescate se anunciou al año de llegar al poder, con el compromiso de resolverla en cinco meses. A finales de 2016, su gestión se volvió a adjudicar a una firma privada a la espera de nuevos informes. El intento frustrado provocó el enfado de la plantilla que acusó al gobierno local de jugar con sus puestos. E agora, xa para rematar, vou a intentar contestar as preguntas da petición de comparecencia. A primeira era sobre os pregos, sobre a justificación da contratación, e está claramente explicado co informe emitido pola Secretaría Municipal, posto que di claramente que non se poden contratar personal para tal cometido. falaba de que eran nove persoas as orzamentadas, non, son cinco en limpeza, máis unha que está eh no Grumir e está, bueno, que era unha redmisión do Grumir e está a facer as súas tarefas no na gardería e no conservatorio. Sobre o custo real do personal laboral, o expliquei facilmente, son 18.500 euros por persoa, o multiplicamos por seis, máis as vacacións, salíanos esos 180.000 euros, co cual 33.000 euros serían para eh, os útiles, produtos de limpeza, eh, cobertura de baixas, eh, etc. durante 18 meses. Sobre os traballos a asinar as traballadoras do Concello, nunha nota de prensa decían a subrogación, non hai tal subrogación porque van a seguir a ser empregadas municipais, van a seguir a facer as mismas tarefas, é dicir, limpieza en edificios públicos, van ter o mismo horario, os mismos dereitos, os mismos deberes e eh, a, a mesma cualificación sobre informar ao comité de empresa, se si houbera mobilidade geográfica ou mobilidade funcional teríamos que negocialo, non este, este non é o caso. Sobre informar ao pleno, está claramente eh para que se manifestase, está claramente xustificado no informe xurídico, posto que non hai outra. Eh, como se vai a, a pagar? Bueno, hai un retención de crédito, falaba dun informe de intervención, un informe de intervención aquí o teño, e di conclusión, se informase favorablemente o expediente, coa observación de que debería incorporarse un informe do servicio interesado motivando a necesidade e a insuficiencia, a falta de adecuación dos medios disponibles ou a conveniencia de non ampliar os medios persoais e materiais co que conta a administración para cubrir as necesidades que se tratan de satisfacer a través do contrato. Reitero o informe xurídico da Secretaría Municipal e hai outro informe xurídico da Secretaría Municipal en base ao contrato que dio o precio do contrato ascende a contía de 214.020 euros e 44.944 de IBI para os 12 meses de duración de contrato, sen posibilidade de prórroga. Hai visto o expediente incuado para a contratación de referencia dos pregos de cláusulas administrativas e das prescripcións técnicas que regulan a contratación do servicio, se emite informe favorable de acordo co procedimentos sinalado sen prexuicio do informe da intervención municipal. E isto sí si é importante, de, sen imposibilidade da prórroga, porque reitero que se quita por 18 meses para, se si cambia a legislación, Eh, que a próxima corporación decida o que ten que facer, o Partido Socialista, no caso de que se puidera contratar personal de forma directa, eh, o apoiaría, e eh, no caso que, que non se poida o que este aquí gobernando, que teña as máis libres para non eh, optar pola vía legal, se ha sido estima oportuno. Nesta primeira intervención, nada máis. Ben, eh, na segunda intervención, eh, vamos, segundo o reglamento orgánico, e eh, o comparecente ten un tempo máximo de 10 minutos, evidentemente que se pasou. É dicir que eh, teñen outra vez eh, os, os, os distintos grupos políticos teñen outra vez 7 minutos cada un para, para espanhero. Portavo nacionalista. Gracias señor Calderón. A verdade é que escoitando o señor Boceiro do PSOE e do goberno aún xa lle queda dúbida de se si está gobernando Betanzos ou se si está facendo oposición en Carballo ou en Pontevedra, non? Digo, porque se si cobra do Concello de Betanzos era para atender os problemas do Concello de Betanzos e se si quer, se si a súa vocación ir a Pontevedra ou a Carballo a facer oposición, pues, supoño que o que terá que facer será presentarse ali e dar os debates ali e non así por teléfono, non? Dito isto, e creo que compre falarmos cun pouco de rigor e seriedade destas cousas, unha cousa é manter un servizo público E outra cousa diferente é remunicipalizar un servizo que foi privatizado. Quer decir unha cousa é eh? e... como asumir un servizo unha vez que se suprimiron as prazas dos postos de traballo públicos e outra moi diferente é cubrilas cando hai prazas creadas e en vigor. Entón, a pregunta é a seguinte, hai prazas creadas na RPT en vigor neste Concello? E, por favor, conteste a isto. Porque, entre outras cousas, o personal de, laboral deste Concello é laboral temporal desde hai un lotazo de anos, xa que falaba de fraudes de lei e demais, eh, non por acaso. Entón, conteste, hai prazas creadas na RPT en vigor para este servizo e por qué? E, e xa postos a contestar, conteste, e por qué? ainda así con todo o que nos conta, si sí que se pode contratar un patrón de lancha cando non hai praza, non hai cartos no orzamento e non hai fondos para asumilo. Eu iniciaba in, in, a in, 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 in intervención eh, dicindo precisamente que este non é un debate de legalidade, de oportunidade, de, de criterios e de preferencias políticas. Moitos outros concellos, sin sair desta comarca e da área metropolitana da Coruña, contratan persoal de limpeza por un servizo básico e prioritario. E insisto, vos pois tres non lles dá gana e a prova teñen no patrón da embarcación. Aí non hai informes, aí non hai leis que proíban, aí non hai nada de nada, ainda que non haxa praza, ainda que non haxa cartos no orzamento para iso. Entón, iso é o que ten que explicar apeando os calificativos grossos. Non? Entón, porque, bueno, xa postos a falar de informes tamén, pois podían ler no só do patrón da embarcación, ou podían ler outros moitos que saltaron cando lles veu a feira a xeito e que non había ningún problema, que eses informes eran dos que non había que fazer caso. Digo porque hai que poñar todo tamén en contexto, non? Decía, eh, e porque ademais, o que deixe ou non deixe de ser legal tampouco ten por que ser o millor. E se vostedes pensaban que o millor era privatizar servizos, tían que te lo dito agartamente cada vez que se presentaban diante da veciñanza a o apoio, na cita que fora. Porque, eh, desde logo, o que será legal, pero non é ético, é facer o, o que vostedes fan, o que fai campaña por la laicidade, e monta a Semana Santa. O PSOE fai campaña pola lei de memoria histórica e se resiste a retirar honras a persoeiros franquistas. O PSOE di que defende os servidos públicos e privatiza todo do Concello. Privatizan o cemiterio, privatizan a limpeza das ruas, privatizan a limpeza dos edificios municipais, privatizan a limpeza dos centros educativos que ten que limpar o colexo, home, por privatizar, privatizan hasta colocar os cartéis dos actos do Concello. E non é unha broma, é así de, de duro, non? Entón, eh, a cuestión é esa, pues, non é de legalidade, é de falta de ética política. Digan abertamente, porque non dixeron o contrario, e o programa, os programas marco do PSOE falan da calidad dos servizos públicos e da prestación de servizos públicos, e vostedes non dixeron o contrario nas últimas eleccións municipais, non dixeron que ian privatizar todo o que pillaron por delante. Entón, será legal, pero non é honesto coa xente. Dito isto, xa lle dixen eso se si realmente quere compararse con Pontevedra, creo que salen escaldados coa súa xestión e modelo e demais. Pero, bueno, é que o problema é outro. Nos non decimos que non se poida privatizar os servizos. Nos o que decimos, o que defendemos, é que os servizos públicos básicos, servizos públicos básicos, ten que os emprestar o Concello directamente, que é un negocio moi goloso para as empresas concesionarias e que, eh, obviamente, non son ONGs que pretenden sacar o máximo beneficio posible, lóxico e normal e entendível, e que os servizos públicos básicos e esenciales deben estar por riba disso. E, honestamente, se mella que non aprenderon nada que a experiencia do servizo de xuda no fogar destes tempos, non? Entón, obviamente, eh, hai servizos nos que non é razoável polo problema que sexa por, por falta de eficiencia e demais, a xestión directa, que dicir, non, seria lógico ter persoal para dar cursos nos locais sociais unha vez por semana na RPT do Concello pero para outras cousas como esta, con é servizo esencial básico e de primera necesidade, como a limpeza, sí, e non son en absoluto, equiparáveis, pero, bueno, insisto, vostedes, patrón de lancha. A pesar de todo. A pesar da lei que proíbe contratar, casualmente, ten unha disposición adicional a lei Montoro, xa que tantas veces critican comunicados a prensa, a lei Montoro casualmente permite contratar cousas totalmente prescindíveis como patrón de lancha. Os servizos de todos os días xa nada. Entón... Eh... Decir, é lógico que a empresa se presente a un contrato se si o sacan, se si parece vantaxioso e que pretende sacar o máximo posible de negocio, insisto, porque non son ONGs. E isto que calquera persona entende que falas coloquialmente con tres amigos un, tomando unha caña nun bar, parece ser que ao goberno local de Betanzos, pois pues, este detalle Cústalle moito entenderlo. Eh... Entón, claro, igual, se si en vez de atender a Pontevedra, a Coruña e non sei onde máis, atender a un pouco máis o que ten entre máis e sobre o que ten responsabilidade, mellor nos fora todas, eh, se si si que ten a responsabilidade de amaiar nosos problemas, andar a eso e non a buscar en Google, a ver que fan os demais que me van vir hoxe aquí a cuestionar. Despois, mm, eu que creo que o de, demagoxe que vosted utilizaba o palabra, o demagoxe é facer precisamente eso, dicir a facer bé dar a palabra por unha cousa, apoiar un acordo nun determinado sentido, e facer exactamente o contrario. E filibusterismo, é criticar o PP que privatize servizos cando o privatiza, é logo, a seguido e a rentes, facer o propio, o mismo. Exactamente o mismo. Entón, bueno, eh, por non falar xa e entrar a cualificar exactamente que calificativo merece, porque non veño aquí a poner calificativos, o feito de mesturar a privatización do servizo de limpeza coas bolsas, vendendo como política social e demais. Porque iso sí si que denota. Entón, eh, en definitiva, mm, non é un problema de lei. E é un problema de oportunidade, de preferencias, de prioridades. E non é un problema de lei, insisto, e por favor resposte, se for un problema de lei, por que hai 73 laborais temporais desde hai décadas aquí? Por que hai limpadores eh, sin plaza en no RPT? Por que eh, están cobertas as plazas e demais? Ou por que non? xa lle preguntaba o inicio da meña primeira intervención e me estou leando un pouco agora, verdade. Entón, esa é a cuestión e non outra. Vostedes non queren, porque non outras cousas que elles leva a idea, sí que poden, a pesar de todo o que nos contou. Ou explíquenos a diferencia, exactamente entre un caso e outro. Si sí é que en contra. Ou non son prazas públicas as dúas. Ou non é o mesmo cubrir con cargo un orzamento unha praza de limpador e unha praza de patrón pero é que unhas están e as outras non. Entón, o debate é si se me estou indo polas ramas e si desigredando. Entón, nós o que pedimos é instar ao goberno municipal, porque é o goberno municipal que convocou o proceso e que entén eh, a responsabilidade do proceso. O pleno non pode resolver aquí paralizar o, o contrato, porque non é un contrato que dependa do pleno pola contía. Por eso, o acordo vai nesa liña. Non sei se lle serve de explicación ou non. O acordo é pedir a quem iniciou o proceso de contratación que pare ou pense na liña precisamente pois, do que defendeu nesta sala hasta agora. E insistimos, pedirlle que paralice a licitación do contrato, que recupere a xestión directa do servizo, que non é o mesmo que remunicipalizar o servizo, porque o servizo é municipal a día de hoxe, hai persoal, pode contratar máis persoal, mal é o que digan, e manter os postos de traballo de persoal laboral de limpeza que está facendo este traballo en estes centros e en outros moitos, porque efectivamente hai o persoal que hai e iso tampouco é produto de ningún cataclismo, é produto dunha política de xestión do persoal laboral determinada e encaminhada cara a unha dirección que non é outra que esta. E da que polvos estes lobos. Mas nada, señor alcalde. Por todo de vetazos, non? Ben, Vamos a ver. A resposta ás nosas preguntas parece nos bastante decepcionante. Non era o que esperábamos. Primeiro que a información sobre... Moitas gracias pola información sobre o que acontece nos servizos públicos en Barcelona, Pontevedra, Coruña e Carballo, pero que non estamos falando desos. De estamos falando de Betanzos. Entón, non vale. E non estamos falando de, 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 de unha situación de, de partida, de remunicipalización dun servicio público que estaba privatizado. Non é o caso de Betanzos. Estamos falando de privatización dun servicio público que estaba pola na xestión directa do Concello, que é moi diferente, moi diferente aos, máis, aos outros casos. Por eso vosté nos está facendo un pouco de trampa. Si legalmente vostedes nos demostran que non hai outra saída, pues seguramente aceptaríamos. Pero claro, hai dous acordos plenarios en xullo de 2015 e en maio de 2016 adotados por este pleno por unanimidade que instan ao goberno municipal a cubrir as vacantes e a manter a xestión directa do Servizo Público de Limpeza. Para modificar este acordo plenario, se si é que é necesario, porque as circunstancias cambiaran, habería que traer ese, a, a, este, a este pleno unha nova proposta. É dicir, señores, decilo, que o goberno municipal dixera, bueno, pues, o intentamos, pero non puidemos por estas razóns. As explican aquí e poderíamos entendelo ou non. Pero vostedes non fixeron eso. Vostedes se saltaron unilateralmente como os cataláns, como dicía vostedes, se saltaron unilateralmente a os acordos plenarios e fixeron algo que non estaba nin pensado para, para a oposición. No? Así, non. No prego de condicións técnicas non se dá ningunha das justificacións que vostede de medida a Secretaría. Se di que a carencia de persoal propio deste Concello con experiencia na prestación dos traballos de limpeza. Parece que non é así. Hai limpadoras que estuveron traballando no servicio de limpeza durante, durante este tempo. Que son insuficientes, sería outra cousa. Pero non é carencia. Sería insuficiencia. Pregunteille se si había prazas vacantes na actualidade. Pregunteille por que non se cubrían as baixas. Eh, pregunteille por que non se informou ao Comité de Empresa que non, hai, non é necesario, non é perceptivo, non está suxeito a negociación. Non, non pero eu que lle pregunte por que non o fixo. A resposta é por que non queren. É o mismo, xa o que se me parece máis injustificable é que non consultaran ao pleno para adotar unha decisión que vai contra os acordos adotados. Non un, senón dúas veces, non por maioría simple, senón por unanimidade por este pleno. Non é justificable. Tampouco me contestou de que partidas orzamentarias se detraeron as cantidades para poder licitar o contrato de servicio de limpeza. En canto a lectura parcial e sesgada dos informes do secretario de Interventora, home, poderían xa, xa cando convocaron este pleno, pois, pues, a chegarnos a todos os grupos municipais ese informe da secretaría, ese informe da intervención, para que así pudiésemos lelos, porque os apartados que vostedes me, me leu non xustifican para nada o que se está facendo. Falaba usted de, de, falaba ou citaba textualmente de asumir competencias de outras administracións. Non, é que non estamos asumindo competencias de ninguna administración. Non, eso que leu usted, o texto do secretario que leu usted. Supoño que dirá outras cousas, pero eso, de eso non se trata. Entón, usted está justificando por un... Se pode ou non se poden cubrir vacantes. Eso non é o que dixo eso o informe do secretario. E se o dixo, pois achéquenolo e o consideramos. Por lo tanto, nin consideramos eh contestadas as nosas preguntas, nin consideramos xustificado o que se fixo contra o acordo do pleno da corporación. E por tanto, apoiaremos a moción do BNG. Mais nada. Por todo o tanto se como. <laughs> Se extender lo suficiente, ya no hay mucho más que decir. Vamos a apoyar las dos mocios, evidentemente. Después de, evidentemente pues vamos a, repar, a, a, a repetir muchas de las intervenciones en común que se hicieron aquí por parte de otros grupos. Y después de la... Permítanme el término sobredosis. De información sobre gestión de otros municipios Yo el portavoz socialista que me parece muy bien lo que hagan otros municipios pero evidentemente estamos hablando de lo que sucede de lo que sucede aquí aquí en betanzos es más basó más de la mitad de, de su intervención ...en explicarnos eh, la gestión de municipios de carballo de coruña de pontevedra no sé si me queda que me queda alguno pero basándome en todo lo que usted hablaba de gestión de otros municipios Basándome en, lo que, en las referencias que usted hacía a la ley en materia de contratación, basándome en todo eso, ¿no? basándome en todo eso, hombre, cuando se lleva a cabo la aprobación por unanimidad de aquel acuerdo en 2015, muchos de los datos que nos dio hoy en su intervención ya eran conocedores, ya esa ley ya estaba, con lo cual, si son conocedores y sabían, de ciertas imposibilidades en materia de contratación, de las cuales disca, discre, discrepamos en alguna, y ahora voy a ir a ellas, pero si ustedes sabían todo eso, pues por lo menos se abstuvieran y decir que lo iban a, a valorar, a mirar, o lo votaran en contra, pero ustedes votaron favorablemente. Como bien dicen los portavoces de la moción de venera, los portavoces de la comparecencia de Tanzos Novo, reflejan el acuerdo plenario en 2015. En aquel momento las leyes que usted estaba comentando ahora mismo ya estaban. Sin embargo, votaron favorablemente. Hubiesen votado en contra. Era lo mismo, hubiesen votado en contra. Podemos tener discrepancias en si se podía contratar o no. Yo evidentemente hay un informe secretario que siempre respetamos los informes. Y es un informe que hace referencia al algunas de la ley en cuestión. Pero yo creo que también es bueno mencionar. No recuerdo exactamente, dentro de esa ley a la que se hace referencia, creo que en los artículos 64 y 65, donde habla de las excepcionalidades a la hora de contratación. Excepcionalidades como, lo dijo algún portavoz, servicios necesarios, servicios de primera necesidad o servicios básicos, ¿sí? en los cuales se incluye lo que es la limpieza. Ahí hay una serie de exenciones para poder llevar a cabo esas contrataciones. Otros concellos, lo dijo también antes el portavoz nacionalista, de esta comarca sí llevaron contratación en materia de limpieza. Es más, aún no yendo a las exenciones que vienen reflejadas en la ley a la que usted hacía referencia, también había la posibilidad de justificar una serie de contrataciones, las cuales siempre se demuestre que existía una habitualidad en el tiempo. Existía creo que no es del año pasado, empieza en empieza ni de hace dos. Existía una constancia, una habitualidad en el tiempo, con lo cual si no era por un lado era por el otro. Igual que se toman estos ayuntamientos, entiendo, entiendo que también se podría hacer, se podría, perdón, hacer en este municipio. Ustedes optaron por esta gestión. Oiga, evidentemente ustedes son el gobierno municipal y ustedes deciden. Creo que después de haber un acuerdo unánime en el año 2015 ...por llevar a cabo la gestión directa... ...el Consejo, o seguir con la gestión directa... ...yo creo que por lo menos, sí que... ...deberían de haber informado... ...en alguna comisión, o en alguna sesión plenaria... ...de lo que iban a hacer, pero bueno... ...ha sido decisión suya... ...creo que se equivocan... ...que se equivocan en no haber informado, o no haber explicado... ...o no haber votado en contra en aquel momento... ...sabiendo todo lo que dijo ahora en esta intervención... ...es lo que no comprendemos... ...no entendemos... ...que ustedes llevan a cabo el voto favorable en algo que ya sabían de lo que hoy nos dijo aquí. De todo lo que nos dijo aquí ya lo sabían en el 2015. Nosotros, evidentemente, como dijimos al, primer, al, al principio de la intervención, con respecto a la, a la cuestión que le decía el portavoz de nacionalista, no es que... Eh, que que tuviéramos dúdas sobre o tema do acordo en lo que se, se refere a la paralización. Simplemente dicíamos que luego, que evidentemente, tendrá que haber un informe sobre cuáles pode ser as consecuencias de la paralización de la licitación. Nosotros estamos de acuerdo con a moción, como en el 2015 votamos favorablemente, hoy, evidentemente, e con coherencia, vamos a votar favorablemente. De momento, nada máis, e moitas gracias. Por todo, socialista. Ben, eh, vamos a ver, se está a falar dun acordo plenario do ano 2015, que nos apoyamos, evidentemente, apoyamos e o seguiríamos apoiando todos os acordos que vayan esa línea. Pero tamén aclarábamos eh, con claridade que sempre cando a lei o permitise. Cando falo de outros concellos, o sea, cando fan outros, aquí in, in, se infla o peito e poñemos como exemplo concellos limítrofes ou non tan limítrofes para justificar as políticas de certos eh, partidos ou certos gobernos. Cando o cita este equipo de goberno pois parece que, que non gusta. Si eu estaba falando de outros concellos, era para aclarar, e se non dígame o contrario, se a lei é igual para todos. Porque cando estaba falando de licitacións que se dan noutros concellos, non estou falando de remunicipalizacións, porque servicio de limpieza de las novas dependencias non se está a remunicipalizar nada, posto que son novas, co cual se está licitando o servicio de limpeza de novas dependencias da de Oficina Municipal de Rehabilitación da Coruña. Se nos está dicindo de Betanzos Novo, se si vostedes nos traen un informe xurídico que din o contrario, non que intentaron contratar directamente e o informe xurídico din que non, pois o entenderíamos. Informe xurídico, asunto, posibilidade de contratación de personal de limpeza de edificios, entre paréntesis, centros de ensino, 1. Antecedentes. Solicitude da Alcaldía de Informe Xurídico sobre as posibilidades legais de contratar persoal de limpeza de edificios de ensino. 6. Traballadores, traballadoras, a xornada completa. Conclusións. En consecuencia, a vista do anterior, non sería posible a contratación de persoal para a limpeza de edificios de ensino por non darse ningún dos distintos requisitos legalmente exigibles. Falaba voceiro do Bloque Nacionalista Galego de honestidade se xan honestos, vostedes, ante este informe, que farían? O saltarían pola torera e contratarían, olle, lle farían caso? Os voceiros de Betanzos Novo, lle pregunto o mesmo, a vista deste informe, que farían? Eu non estou dicindo se o viron ou non o viron, estou dicindo o porqué o goberno municipal tomou esa decisión. E estou explicando que o primeiro que fixo por coherencia co que votou no ano 2015 foi solicitar o informe xurídico sobre a posibilidade de contratar persoal directamente. E se nos di que non. Reiteraba o voceiro do Partido Popular, vostedes no ano 2015 sabían isto. No ano 2015 decíamos que actuaríamos sempre en base aos informes. O informe do 1 de dezembro do 2017, non do 29 de xuño do ano 2015. Este goberno está para tomar decisións e para dar os mellores servicios á cidadanía. Que me explico o Partido Popular, se si agora con seis temos seis traballadoras de limpeza, orzamentadas seis, e eles, cando había dez e un edificio máis, contrataban empresas privadas para limpar os centros educativos, me imagino que sería porque non había personal suficiente, agora que queren que fagamos? Que non contratemos a ninguén. Claro, esa é a postura cómoda dende a oposición, intentamos poñer todos os atrancos, un xa o pon o Estado, non poden contratar persoal. Pois vamos poñer atrancos para que non podan contratar unha empresa privada e que a bola crezca, que non se podan atender as necesidades dos colexios e dos edificios municipais e a desgastar ao goberno. Sobre vacantes producidas no servicio, repito, na actualidade hai cinco limpadoras máis unha desas cinco hai dúas de baixa, unha está coberta polas listas de sustitución e unha, entendendo que era unha baixa dunha semana que o proceso de tirar das listas neste Concello tardamos máis de 20 días, de momento está sin cubrir. Dependendo do que da, da baixa que informe o médico para a semana que ven, se cubrirá mediante as listas se é necesario ou non. Esas listas son para vacantes por enfer enfermidade. No caso de que houvese vacantes no cadro de persoal non se poden cubrir. As subilacións non se poden cubrir. A tasa de reposición é do 50% dos das jubilacións do ano anterior do persoal fixo, é dicir, funcionarios e persoal laboral fixo. Sobre a RPT en vigor, que decía o Bloque Nacionalista Galego, para a asesoría que está elaborando a RPT, esa RPT non ten validez xurídica. E no caso de que tivese validez xurídica, só serían as plazas de persoal funcionario e as plazas de persoal laboral fixo. As plazas ocupadas por persoal laboral temporal, en fraude de lei, sí, non se produxo ninguna contratación dende o ano 2011 que se convertiera en fraude de lei. Intentamos solventar ese problema que nos decía o portavoz de Betanzos en Común de que dende a Consellería non se fai nada, pois na aprobación do ese convenio colectivo se intentaba ou se propuxo que ese personal eh, en fraude de lei pasara a ser indefinido, obviamente non se puido. Todos os informes foron en contra, incluídos os da Xunta de, de Galicia, ca advertencia que fai agora tamén a secretaría, que convertiron a relación en fraude de lei, e que o oficiase estaba incluindo nun delito grave que teria incluso consecuencias persoais, pois tratouse de solventar nese, nese momento. As prazas orzamentadas non son dez, son seis. Sobre a, a, a contratación do, do patrón, hai orzamento para facelo, senón non poderíamos contratala. E estamos a falar de casos totalmente distintos. Totalmente distintos. Estamos a falar aquí de contratar limpadoras ou limpadores para unha función estructural na que non hai fin de obra. Quero indicar que na que a limpeza se ten que producir curso tras curso sin poder suspenderse no curso co cual estaríamos convertindo relacións temporais e indefinidas, cando que se fai co patrón da embarcación e crear unha lista de sustitución para un máximo de 300 días, co cual non estamos fomentando a indefinición, e é unha contratación acoutada no tempo. Eu reitero, o paso que se deu foi intentar facer as contratacións mediante personal propio do Concello e a legislación non o permite, non en Betanzos, en ningún punto de España. As excepcionalidades as cita aquí a Secretaría, a urxencia e a ineplacibilidade do servicio. É dicir, se si hai un temporal, produce calquera eh, dano para o Concello e hai unha urxencia para solventar ese problema puntual, contratar persoal nunha, eh, para un traballo estrutural do Concello, non está dentro desas e excepcionalidades que marca a lei. Segundo informe xurídico da Secretaría, non é opinión do, do voceiro socialista, co cual temos que solventar a problemática existente é a única ferramenta que temos nós e que teñen o resto dos concellos, por iso os citei, non para justificar o que facemos nós, senón porque aquí todos temos que cumprir a mesma legislación e por iso quitei a colación esos concellos, a única vía que non lo permite é mediante a externalización do eh, servizo. O poderíamos facer por 4 anos, ou poderíamos eh, renovables outros 4, pero non, das 8 meses, a ver se si cambia a legislación porque, reitero, temos que gobernar, temos que tomar decisións e, sobre todo, lle temos que dar unhos servicios de calidade á cidadanía e mantendo os postos de traballo existentes. Moitas gracias e nada máis que Ben, Que se someta a votación. Por alusións. Para contestar a pregunta que me fixo. Sí, me fixo unha pregunta que sí, que, que faría con informe do secretario. Informe que, insisto, descoñez, o seu contido, porque pois o que faría é, con ese informe da Secretaría e da Intervención na Man, convocar un pleno, ou traer a este pleno ese problema, esa problemática. Decir, queremos, quixemos, temos estos dous acordos, non os podemos cumprir por estas razóns, cal é a solución? É adotar un acordo o que fose, que ao mellor era o mesmo, ou non. Pero non tomar unha decisión por parte do goberno municipal en contra de dous acordos plenarios adoptados por unanimidade. Eso é inaceptable. Digan o que digan. Ben, vamos a meter a votación a moción do, do Grupo Nacionalista, dado que o outro se trata dunha intervención. Sométese a, a votación o punto quinto, moción do BNG contra a privatización do Servizo de limpeza. Votos a favor en contra. Se aprobou a moción con votos do Grupo Popular, Betanzos Novo, Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e o voto en contra do Grupo Socialista. Punto siguiente.